agora neste momento comezamos a gravar o encontro a fins de arquivo ou nalgún momento quizás facer un breve resumo de algúns segundos, pero bueno, como escoitáchedes, bueno, non é o mesmo a narración oral que ten que ser, bueno, presencial e non esta cuestión da pantalla, pero ainda así aquí estamos con Raquel Queizás e Soledad Felloza, dúas narradoras orais galegas, bueno, organizando, comezando este quinto encontro do ciclo Ler Mulleres Galegas, que estamos organizando este ano na Biblioteca Rosalía de Castro, do Centro Galicia de Bos Aires, e aproveitando, bueno, isto que nos deu a pandemia de que estamos máis acostumados xa á virtualidade, ao Zoom e todo isto, e aproveitando o que podemos para conectarnos con Galicia, de paso convidar que veñan, bueno, que nos visiten e xenerar estas redes non de transoceánicas culturais galegas. Este ciclo está organizado por Micaela Fernández de Arriba, moitísimas grazas, que non sería posible sen todo o seu traballo, esforzo. Así que, bueno, antes de darlles a palabra a Micaela, Soledad e a Raquel, vou vos compartir pantalla para poñervos un vídeo que fixemos de presentación e que ten a edición fantástica dunhas rapazas que despois nos va a comentar Micaela como foi todo isto. Dan un minutiño que aí o poño. As historias son unha parte fundamental das nosas vidas. A narración dalle forma e sentido á nosa vida e ofrece alternativas para enfrontar o cotián. Que sería das nosas vidas sen relatos? Contar historias é un principio básico do entendemento humano. Ali interveñen a fantasía, a creatividade, a memoria, a tradición, o diálogo con outras culturas e, por suposto, a identidade. Non hai cultura sen relato. Non hai lingua, non hai modo de recoñecérmonos, de identificármonos, de atoparmos canles universais por onde comprender o pasado e tamén o presente. As mulleres teñen moito a ver cos relatos. Elas son gardiás da tradición oral. Elas contaron historias e cantaron cancións que foron viaxando na fala da xente. A orixe da narrativa sitúase nas tarefas cotiás e nas formas máis ancestrais. Podemos rastrexala até nos rituais, a colleita, a medicina, a comida e o lume que nos abriga en noites de inverno, naquelas noites onde é posible soñar cun conto rumoreado. Contar historias propias ou alleas activa ese ritual ancestral. Esas historias son narradas a través de gestos, de accións, de postas escénicas. Galiza ten unha poderosa tradición oral que, a súa vez, achegalle riqueza á súa lingua e á súa cultura. E aí está Raquel Queizás, con seus contos sobre o cinema, sobre travesías, sobre misterios, sobre lendas, sobre o mar. E ali estará Soledad Felloza, coas súas historias para bebés, para nenas e nenos, para persoas adultas. Recreando a voz de Oculta, de Dulcinea do Toboso, a de Lorca, de Emilia Pardo Bazán ou da Cociñeira do Rei. Raquel e Soledad. Soledad e Raquel. Alimentan e cultivan o oficio de narrar. Ese que pasa de xeración en xeración. Ese que existe desde que o mundo é mundo. Que lindo. Bueno, moitas grazas, Micaela, por este vídeo. Se queres, activas o teu micrófono e nos contas que foi isto que acabamos de ver, Micaela. Bien, bueno, esto fue una creación colectiva
en homenaje a Raquel y a Sole, bueno, que nos nos traen todos estos cuentos, estos relatos, estas historias ancestrales, estas historias contadas de las abuelas y toda la tradición oral. Esto es un homenaje de las nenas y de los nenes de Galicia, de Argentina, para elas. Muchas gracias. Eso. Muchas gracias. Qué bonito. Sempre é curioso ver como nos ven os demais, verdade? A mí chámame sempre a atención, así que moitas grazas, Micaela. Transmite ás nenas e aos nenos, porque, bueno, fixeron un traballo ben bonito. Parabéns a todas e a todos, sí. Moi lindo, Bueno, pues moitísimas grazas. A verdade é que preparando este encontro pasámoslo moi ben, verdade, Micaela? Porque estivemos, bueno, difundindo a actividade, pedindo se algún neno ou algunha nena quería facervos algunha pregunta, así que esa parte foi linda porque se xenerou nada, todo un movimento a pequena escala, non, aquí en Bos Aires, tamén en conexión con Galicia, bueno, esta inquedanza de coñecer persoalmente, persoalmente a través da pantalla, pero sin interacción en vivo, a dúas narradoras tan queridas como a vos na nosa cultura galega. Así que non sei se queredes escoitar esas preguntas que nos estiveron enviando en audio, houve tamén algún vídeo. Que dis, Micaela, poñolles o vídeo ou queredes comentar algunha cousiña primeiro? Simplemente comentar que aquí Raquel, Sole, bueno, quiero citar porque tienen una larga trayectoria ambas. Bueno, Raquel Queizás nació en Ourense, es actriz, titiritera, filóloga, escritora, pero sobre todo se define como contadora de historias. Escritora no, lo pone todo el mundo. ¿Sabes qué pasa? Oh, todo el mundo quiere que escriba, ¿sabes? Entonces me llaman escritora. Pero no, yo soy muy oral, escribo para mí, pero para nada más. Entonces, bueno, bien. Entón, escritora na clandestinidade, de algún modo, ou na cova, esa que falaba antes, que está na cova, na cova, totalmente. Escritora na escuridade. Eso. Pois eu xa estaba emocionada, Raquel iba a ir a buscar, digo, a ver que escribiu, que non me avisou. Que me poño moito en prensa e por aí, xa o teño visto, incluso os meus cartéis a veces pensan que son portadas de libros e vandas a buscar as librerías. Oh. Pero bueno, algún día... Pues, o marketing xa está feito. Tendrás, sí. Bueno, y Soledad Fellosa es galego-uruguaya, es actriz, contadora de historias, fotógrafa, escritora y dramaturga. Sí. Así es. Pero bueno, básicamente son distintas maneiras de contar historias. A min o que me interesa, de feito vi por ali no vídeo que aparecía un trozo que para min é moi importante das fotografías que realizo, principalmente fotografías de patrimonio etnográfico, pero tamén de patrimonio moi vinculado ao románico. E unha exposición que eu fixera no Museo do Pobo Galego foi sobre a historia das lareiras, das cociñas de Galicia, non? E Raquel sábelo ben, os contos sempre precisan dese lume, que lume que pode ser das palabras o que pode ser real, non? Pero creo que aquí en Galicia e en Argentina pasa tanto do mesmo, contar e comer
é unha cousa, non imaginas estar ali facendo raviolis, facendo a pizza, facendo o churrasco, o asado, ou aquí facendo cocido sen estar contando, non? Entón, para min, son maneiras diferentes de contar. A fotografía, o teatro, a dramaturxia, os contos, todo é unha forma de contar. Necesito contar. O tomando mate. Oi, bueno, o do mate tiven que aparcalo, porque era tantas as explicacións que había que dar nos aeroportos de que levabas ali da yerba mate, que non era droga, que non era non sei que dixo, mira, paso. Xa está, porque por riba se levas no pasaporte a cuños ali de Argelia, Colombia, Bolivia, xa, e por riba unhas ervas raras é un problema. Deixas estar. Pero aí véndese mate tamén, a erva. Sí. O que pasa que está onte xusto vi no supermercado 7 euros o paquete, Claro. Non sei canto está na Argentina, pero 7 euros é moito. Sí, certo. Bueno, queredes escoitar aos cativos e cativas, entón, que nos preguntan e así tamén elas rompen o xeo e aí vos soltades a contestarlles. Vou vos poñer entón o videiño. Que días? Aí va. ¿Cómo te llamas? Lope, ¿De dónde eres? de Ourense. ¿Qué quieres preguntar? Quero preguntar cal é tu libro favorito. Muy bien. ¿Qué te inspiró a ser escritora? ¿De qué autor o autora te basaste para escribir tus libros? ¿Qué harías si no fueras escritora? Ola a todos, todas e todes. Son Icía Quiroga González e vivo en Lugo, pequena cidade galega. Gustaríame facerlles dúas preguntas. Como descubriron a súa pasión por escribir? E quen influiu en vostedes para iniciar esta andaina? Meu nome é Santía, teño 9 anos e tengo dúas preguntas para faceles. A que idade comenzaches a escribir contos? 2. Canto tempo levan sendo contacontos? Adeus. Eu son Maitel, teño 7 anos e teño dúas preguntas. Quen te aprendeu a contar contos? É difícil contar contos? Ola, eu son Milena, vivo en Bos Aires e teño dúas preguntas para faceles. Cal é a historia que máis te gusta contar? E de onde sacas as historias para contar? Ola, chámome Sofía e estou en Galicia. Este é a ría de Vigo. Quero facerche dúas preguntas. Unha, que sintes cando contas os contos? E a outra, acordaste do primeiro conto que contaches? Chao. Que no sé volver. Ahí estamos. Bueno, así que preguntas de aló, aquí en Bos Aires tamén, algunhas galeguiñas, con huevo galego. Sí. Algunas, creo que están, no sé se algunhas están presentes ou non, sei que hai unha aboa por aquí presente tamén, unhas ratas rapazas, pregunta, non? E quen máis, a ver, non vexo ben. Bueno, Hai rapazas presentes. hai rapazas presentes, excelente, excelente. De ambas as dúas beiras. Bueno, moitas preguntas. Por onde queredes comezar? E aquí ve un rapaciño, Lorenzo. Elu, sí. Empezas ti, Raquel. Empezo eu. Sí, veña. A pregunta de Lope, que de Ourense, que eu tamén son de Verín, de Ourense. Perdón que te interrumpa, Raquel, porque tamén está o chat. Lembrade que se queredes escribir algo no chat, obviamente aproveitade, a xente que estades, preguntade. Si entón comezas por Lope,
Sí, a primeira Raquel. pregunta. Decía cal é o libro favorito. Eu, como me criei cos meus avós, cos meus pais estaban en Suiza, pois tardei moito en ter libros. Tiña contos, lendas, adiviñas, trabalínguas. Pero na casa ali na aldea non había libros. Había na biblioteca, non se podían coller facilmente. Entón, sí que teño un libro favorito que ademais está aquí dentro nunha caixa, porque regaláronme na escola hai moi pouco. Era o que un día que estábamos na clase de gimnasia, eu ser unha nena da aldea, cando chegaba ali a Verín, a vila, pois diríamos que podía ser un pouco rara. Entón, costábame facer amigos, son moi tímida, e xa descubrín que teño máis vergoña polo Zoom que en directo. Estou tremendo. Bueno, para Lope, o meu libro favorito está aquí dentro, e é El Principito. E é o exemplar da escola, que me deixara Sor Beatriz. Fai pouco fun a inaugurar a nova biblioteca, que era o gimnasio, e foi a nova directora que mo regalou, e fixome moitísima ilusión, porque era aquel libro que para evitar a clase de gimnasia, porque, bueno, bullying sempre houbo, e eu, por desgracia, sufrino, fixen que me desmayaba. E entón me levaron ao despacho da directora. E ali, tirada no sofá, tapada cunha manta, quería que pasara esa hora. É como se a doutora que pasara por ali, que sempre había unha moxa que era como a enfermeira, díxolle á directora que pasara a falar comigo. Entón a directora sentouse ali, pero eu non quería falar, e deixou enriba da mesa este libro. E todos os recreos andaba con ele, porque hai que lelo a modinho. Este é o meu libro, o Principito. Sole, tócache. Bueno, eu teño un problema porque o primeiro, eu, a diferencia de ti, a mí tiven moitísimos libros dende moi pequena, pero por unha circunstancia que marcou moito a miña vida. Eu son filla de militar ademais que estaba nun lugar dentro do que era a dictadura militar en Uruguai. Entón, unha das cousas que se facían na dictadura era que se requisaban todos os libros, pero ao meu pai gustabanlle tantos libros que os levaba todos para casa, co cual, se alguén hubiera revisado a casa do subxefe da delegación policial de Montevideo, pois igual tiñen que leválo a él, porque todos os libros prohibidos estaban na miña casa. E entón eu comecei a ler dende moi pequena, comecei a ler nun libro que se chamaba Maracaná, Gloria de un pueblo, é o que ten ser uruguaya, en pesas con un libro de fútbol, pero a partir de ali comecei a descubrir moitísimos autores que non entendía nada, pero que eu lía os enteiros, e cada un deses libros foi unha viaxe, non? Foi a viaxe que de alguma maneira me fixo percorrer e descubrir que, inda que eu vivía nun lugar de Montevideo que estaba dun lado da historia, eu descubrín que había outra, e iso de alguna maneira marcou moitísimo as miñas lecturas, non? Marcou os libros que liña, marcou tamén a xente coa que empecé a contar. Pero se hai un libro que eu lembre así, en plan nena, por decir, bueno, vamos a decir un título para inspirar os nenos, eu caera nas miñas mans, eu tiña a miña madriña, traballaba de doméstica nunha familia de moitos cartos de Punta del Este. Entón, ela, estas cousas, que ás criadas se lles daba todo o que sobraba, fora libros, roupa ou tal. E entón caeu nas miñas mans, porque lle deran a ela un libro que se chamaba Ana de las Tejas Verdes. E eu alucinei. O sea, era como unha nena que conseguía facer todo o que eu quería facer e que ademais eu que non sei, xa tiña esta imaginación desbordante e que imaginaba a miña vida como unha desgracia, non? De feito, se me metera daquela que como eu non encaixaba nin co meu pai militar, nin coa miña nai católica apostólica, que eu era adoptada, non? Porque ademais por riba eu son a morena da familia, recordos dunha boa que se liou con un moreno, o resto da familia son todos napolitanos, vascos, o sea, eu non pinto nada ali no medio, entón eu estaba convencida que era adoptada, así que eu era Ana de las Tejas Verdes. E mirade como son as cousas que, por mor de Netflix, todas estas cousas, pois novas xeracións están descubrindo un libro que é, unha colección de libros que son absolutamente maravillosos.
Non teño aquel primeiro exemplar, porque, bueno, é o que ten isto de andar dun lado a outro do mundo, vexo que anda por ali luz, sabe ben o que eso significa, como se van perdendo eses libros, pero quedan no corazón, quedan na memoria e agora, pois, o recuperei, claro. E pode que sexa ese un dos meus libros favoritos, pero, bueno, cada día, por sorte, aparecen novos libros favoritos. Eu sempre lle digo aos nenos e as nenas, o teu libro favorito é o que ese día te petou no corazón. Non hai que agobiarse se non hai un, porque, bueno, habemos algunhas persoas que somos así, de corazón tolo, e vamos desperdigando o amor por todos os sitios, e a verdade é que os libros teñen tanto para dar que eu prefiro repartilo, non son moi fiel nese sentido, pero sí que o cariño grande Ana de las Tejas Verdes. Ai, genial, encantaronme as dúas seleccións que fixeches do Principiño Ana de las Tejas Verdes. Un placer. Bueno, o Principiño en xeral sempre, eu son mestra no colexo aquí, é un colexo galego, Instituto Argentino Galego Santiago Apóstol de Bos Aires. Os nenos e as nenas, por sorte, len moito. Bueno, aquí hai alguén do colexo, pode ser, se quere despois falar, xa dirá. Sí, teñen... eso Pregunta Lorenzo si nos gustan os contos de terror. Aí, Elu. A min encanta. Moi ben, Elu. Sí. As historias reais de terror tamén. Sí, lo veis, sí. Eu criei-me con esas. A min gustame contarlas, non me gusta que mas conten. O sea, encántame asustar os demais contándoas, paso pipa cando hai adolescentes que chegan en plan chulo, así, bueno, tía, a mí que me vas a meter medo no corpo, e despois ves que están ali, que mexan por eles, pero non me gusta que mos conten a mí, paso moito medo. Soño, vexo cousas pola casa... Cando, sabes Raquel, o libro de Gondar, dos avisos da morte, que é maravilloso ese libro. Cando eu lín ese libro por primeira vez, tireime como un mes escoitando avisos de morte por todos os sitios. Dixe, non leo máis, xa está. A miña abuela sentíaos todos, non se fallaba, parecía o Google Maps das mortes. Vai morrer tal, vai morrer cual, vai morrer cual. Como dicía que vía... Naceu en Venres Santos. Decía que se posaban as luces, ela decía que se posaban luces, que eran as estrelas, según ela, as señales, as luciñas, nos tellados. E nós como víamos o monte arriba de todo, ela vía todo dende ali. E eu decía, pero muller, que sí que saberás, vai morrer a Milocha, digo eu como vai morrer a Milocha. Pero digo, a tua avoa sabe se naceu en Venres Santo? Non naceu en Venres Santo. Porque os que nacen en Venres Santo ou en noite de Nadal, o sea, cando nace o Xesús ou cando morre, son os que teñen a capacidade de ver os mortos. Non, o sea, ela decía que era por os 2 lunares que tiña na fronte, que son os mesmos que teño eu. Tamén os tiña a miña nai, os ten máis. O sea, que a min o terror encántame, gústame moito que mo conten, de feito de pequena, e bueno, tamén aterroricei a moitas amigas e veciñas, porque, bueno, contar xa contaba desde pequena, non profesionalmente, claro, pero, bueno, podíamos sacar uns cartos a do pé. Gustáballes escoitar historias de medo, igual que me pasaba a min, cando nos contaban, que non queres que chas conten, ya ves, si, esa atracción polo oscuro, non sei, que logo me mandaban ir á fonte e casi non había luz, e tiña que cantar. Eso din, cantando o mal vaise, non? Quien canta su mal espanta. Que canta sus males espanta. Pero si o medo e as nenas e os nenos de hoxendía, aínda que sexan pequenos, sei que lles atrae moitísimo. Moitísimo. Sí, atraelles moitísimo, pero despois tes o grupo de nais que están sobreprotectoras e non queres que lle metas o medo ao neno, te montan un Cristo na contada. Eu nunca tuve un queixa, ao revés. Que sorte, que sorte. De feito, ao revés, acabanme contando que lles contaban a elas, ou mellor dito, porque moitas son historias de vida, non? As que se contan, o que lles pasou a elas. E aí xa, wow, conexión. Pois eso ten que pasar nos sitios máis pequenos, nos sitios grandes estamos cunha tontería que, madre mía. Bueno, cambiemos de tema porque senón me enarbolo e non podo. Había máis preguntas, eu xa nin me acordo. Había. Eu as teño por aquí anotadas. Había de Sofía,
compañeira de Vigo, que está aquí ao lado, que estou en Pontevedra, que sintes cando contas contos? Esa é moi profunda. Cando contas contos. A verdade Pasa a palabra, pasa as primeiras, que eran esa por final, ten que ser unha reflexión. Do libro favorito, a mi Amanda preguntaba, facía varias cousas, non anotei ben, se non a volvo poñer. Que vos inspirou? Preguntaba que idade empezamos a contar, que nos inspirou, cousas así, había preguntas. Claro, que vos inspirou, ou que autores tamén, que farías se non vos dedicarades ao que vos dedicades, non? Como xurdiu esta paixón pola narración, por contar contos, que vos influenciou, quen vos aprendeu, quen vos ensinou, como aprendichedes, non? E se vos parece difícil, que é o que che gusta máis, cal conto dos que contades vos gusta máis, e cal foi o primeiro conto, bueno, un montón, se non vamos por partes, o que vos inspira. Se queredes imos pola... Ti estás inspirada. No, dalle ti, agora toca a ti empezar. A ver, como empecé? Eu empecé porque cando comenzou a rematar a dictadura en Uruguai, a xente que estaba no exilio comenzou a regresar e entón no meu barrio, frente á miña casa, había unha casa moi grande e moitos dos regresados do exilio comenzaron a dar de comer a xente que non tiña. E entón eu daquela tiña un cura que era español destos da Teoloxía da Liberación, que nos decía que a Cristo había que chegar a él facendo cousas, nada de rezar, nem de tonterías. E entón eu, que tiña unha idade moi influenciable, pois dixe, pois se hai que cambiar o mundo, pois hai que cambiarlo, non? E entón eu crucei e ofrecínme a axudar ali. E eu, claro, era unha nena, tiña 11 anos ou así, e o único que sabía facer era xogar, entón xogaba cos rapaces, que a comida dábase creo que ás 5 da tarde, pero ás 2 andaban todos por ali, non? Esfameaos, o cheiro da comida, pois chama. Pero cando estaba a chover non podía xogar, entón eu o que facía era o único que sabía facer. Como eu toda a vida estaba a ler, todo o que lía ou sabía de memoria, pois contaba, o que lía a noite anterior, pois contaba o día seguinte, enteiro. Claro, un día chegaron e eu tiña como 70 e pico de rapaces escoitando que eu estaba contando algún dos libros destos que eu lía. E así empecé a contar en MOPI, Movimento de Protección a la Infancia, chamábase, e así foi tamén que descubrí a miña militancia, porque a maioría das mulleres que estaban ali eran mulleres que habían estado presas políticas, torturadas, represaliadas, e entón, bueno, foi a miña chega ao compromiso social e político. Entón, para mí sempre os contos tiveron que ver con eso tamén, co compromiso. E cando comecei a contar, pois mira, eu sí que empecé a cobrar cartos pronto, porque meu pai morrera cando eu tiña 10 anos, a situación na miña casa era desastrosa, aos 12, unha das mestras que estaba ali en MOPI colaborando me preguntou se podía ir ao cole dela a contar aos nenos que me pagaban, e claro, eu dixen que sí. E con 12 anos tive no meu primeiro público que tiña 10 e pagáronme. E eu xa daquela xa estaba no teatro, estaba na radio, co cual eu levo cobrando 40 anos. O sea, por contar contos. O sea, ao principio foi por supervivencia. Eu sempre digo que os contos a mí me han alimentado, non? O sea, me han alimentado literalmente e alimentan o meu corazón. E foron, ademais, o camiño que eu atopei para, bueno, dar saída a esas inquedanzas que tiña eu de compromiso social, non? Empecé ali, empecé de nena, contando para nenos. Que bonita historia, e dura tamén, non? E Raquel... Sí, ha sido un proceso duro, sí. Pois eu tamén empecé de cativa ali na escola, e como comentaba ao principio, e como chegaba da aldea, e era o bicho raro, pois cando conseguía amigos era cando contaba contos. E descubrí un día que chovía, estaban todos metidos no patio coberto, que como sempre as nenas xogaban nas esquinas,
a goma, estábamos xogando a goma, e os rapaces estaban xogando fútbol, dando pelotazos por ali, pero eu sempre me sentaba nunhas escaleiras que daban aos vestuarios do gimnasio. Bueno, empezaron a chegar por ali para ver que como estaba, e lles contei, non? Que viña porque estaba un pouco asustada por unha historia que lle pasara a miña abuela, empezou a crear un corro, pero así, pequeniño en principio, pero foise creando un hábito, porque cada vez que chovía íbamos a esas escaleiras e me preguntaban, que liña, non? Que me chamaban, que nos vas contar hoxe, non? Claro, eran historias pois, de aparecidos, da compaña, do demo, historias que logo, curiosamente, cando estudiei filoloxía, tamén na asignatura de literatura galega, con Dolores Vilavedra, unha gran mestra, descubrín que as había parecidas por toda Galicia, por non decir por todo o mundo. Sabes, estas cousas que estaba lendo tipo de conto, tipo 3, 4, 5C, bueno, unha cousa así, e estaba Dolores Vilavedra lendo así, e pensei, puxeme de pé, dicindo, non pode ser. Pasoulle o meu bisavó. Entón, a min os contos me axudaron a facer amigas e amigos, ou polo menos nese ratiño, todo iba ben. E tamén me deron de comer non cartos, pero ali na aldea, ás veces, a miña abuela, como traballaba moitísimo, pois me quedaba carveciñas co veciños. Bueno, había que eran máis toxos, non? E outras máis riquiñas. Entón, ao final, tiña que camelarme a tía Isolina, a tía Benina, as irmás da miña abuela, que algunhas eran moi guas e outras eran moi rabudas. E ao final, como era moi chistosa, eso dicían, contáballes historias, sempre había un poquinho de chocolate para mí, non? Que eu estaba desexosa de comer chocolate mentras non viñan unos par de Suiza e traían o bo. Entón, pois nada, chocolate, unhas galletas, menos a doña Coral, que todos decían que era meiga e que non había que collerlle as galletas, que unha vez as collín e collín lombrigas. Entón me decía a miña abuela, tens que facela fija e escapar dela, e non lle comas nada, que che vea, nada. E aí, pois eso, vivindo cos contos que parecían reais máis que contos, porque a miña abuela decía sempre, non son contos, son verdade. E non levo tanto como Sole, pero ainda botei contas con isto das preguntas. Empecé grazas a unha gran contadora galega, a Paula Carballeira. Sempre digo que ela foi unha das miñas madriñas, a outra é a que temos aquí diante, Soledad Fellozo. Porque Paula tiña tanto traballo, que dixo, mira, nena, vas ir contar. E digo, que? Vas contar contos, que non podo ir á Biblioteca 33, que está aí na Rúa Nova de Santiago, e vas ir. Pero que sí. E así foi. Deu un empurrón a Paula, e dende aquela, profesionalmente, pero eso, moito antes xa contaba contos, e mentiras tamén. Excelente. Que O máis lindo as mentiras. Sí, Pero mentiras. se non mintes non podes contar. Claro. Faz desto eso, non? Cada un lle mete a súa historia dentro da... Hai xente que se ofende cando vinculas o conto e a mentira, pero hai que saber que non é o mesmo, non ten o mesmo grado, a gravidade que un contador de historias conte mentiras que conte mentiras un presidente, o sea, é diferente, e ese que tamén é contacontos, non? Pero quero dicir que a nós se nos permite e ademais se nos debe exixir ese grado de que non máis que mentira é construir outra realidade, non? Sí, de feito, crees tanto que xa non é mentira. Eu penso que si é algo que se chama mentira, ti crees tanto que é certo. Sí, eu recoñezo que cando, teño claro que cando sexa vella vou a estar tola perdida, porque como vou a ter creído todo o que teño contado, a saber o que vai pasar na miña cabeza, o sea, vou a ser un desastre, pero bueno, hai que asumilo. Pero ahora que dixo de tema de mestras, xa que estamos conectando con Argentina, eu debo moito a Argentina, porque eu son de Paisandú, e entón a miña primeira saída a contar foi a Bos Aires, a Feira do Libro, e levoume a Ana Padovani, a gran Ana Padovani, que ela foi a Paisandú a actuar e alá estaba eu no meu recunchiño de mestras
retornadas do exilio que, como non as deixaban estar na escola pública, pois construíron a súa propia escola, dixeron, no, esta nena tes que levala, e ela sempre dixo, aquí está a palomita, e ela foi a que me levou a contar a Feira do Libro en Buenos Aires, que, bueno, imaginaredes a miña cabeza cando cheguei ali alucinei, non, colores, foi ela, foi Ana Padovani quen me botou pa diante, non? O sea, senón eu hubiera seguido igual ali por Paisandú, pero ela foi e a verdade é que ahora que estou conectada con Argentina, pois gustaríame decilo públicamente a isto. Pois oxalá podades vir por aquí, porque aquí xa veredes que tedes un montón de xente seguidora tamén en galego, non solamente en castelán. En galego, bueno, hai centos de rapaces e rapazas que estarían encantadas de escoitarvos e de escoitar esas mentirijillas que non é máis que mundos creativos, como decides. Eu son docente, está mal que o diga aquí, docente de algún que pode andar por aí, eu minto moito nas miñas aulas, tamén. Non, mentirijillas son esa creatividade que ten a crear historias e mundos, exactamente. Que lindo. Había por aí outra pregunta que era que nos inspiraba, non? Como escollíamos os contos, preguntaban, non? Sí, sí. Credes que poño o vídeo de volta? Porque... No, eso está guai, isto de facer un exercicio de memoria, sabes? Porque como a COVID te vai quitando neuronas, hai que recuperalas. Mira, aquí para ti, Sole, a que idade escribiches contos? Pois eu gañei o primeiro concurso de contos con 9 anos. 9 anos gañara un concurso de contos e ese foi o primeiro que me publicaron nun xornal. Eu estaba convencida que iba a ser, non sei, vaite a saber, non? Eu enchía libretas todo o día, escribía unos dramas, unos dramones, pero buah, era impresionante. Pero bueno, despois eso deixei de lado os dramas e pasei a escribir outras cousas, pero si, 9 anos foi cando empecé, e despois así en plan publicación, non, tardei moito, porque a min pásame, eu teño escrito moita dramaturxia e moitos artigos, eu son moi de prensa, a min gustame moito a prensa, dende fai moitos anos, sempre, se non é nun xornal, é noutro que teño columnas semanais, quincenais, mensuais, que a min gustame contar pequenas historias. E todo o mundo, en eso sí que coincidimos, Raquel, todo o mundo di, pero cando vas publicar isto? E eu non o vexo como para publicar, eu o vexo, supoño que ten que ver con esa conexión co oralidade, do efímero. O xornal que o lees xa pasou, non? Pasou o día, pasou a romería. E o libro sempre me dá esa cousa como máis de peso, non? De feito, os que teño así máis de nenos, e que, bueno, un deles, este da Cociñeira do Rei, que levou o Premio Europeo ao mellor conto para nenos e tal, que xunta, máis que nada, a miñas paixón, non? A comida e o contar. Pero eu escribín sempre. O que pasa é que son máis de escribir eso, para cousa que desaparece, máis de efímero, non? Despois preguntaba tamén a mi Amanda de Bos Aires se hai algún autor ou autora que vos influenciou, que máis ou menos quizás xa está un pouco, non sei que opinades, respondido co vosso libro favorito, del Principito, de Ana de las Tejas Verdes, ou non, vos diredes. Tamén, que farías se te dedicaras a outra cousa, non a narrar ou escribir ou contar? Quen vos ensinou? Se vos resulta difícil? Despois xa de último, porque queremos escoitarvos tamén, contarnos alguna historia. Aí vos preguntaban tamén que conto vos gusta máis e cal foi o primeiro. Pero, bueno, arrancade por onde que irades, se queredes. Veña, Raquel, con quen aprendiches ti? Creo que xa temos a orientación. A miña abuela, a miña maestra foi ela. Aparte era moi payasa, facía voces, como tamén fago eu, porque desde pequena, aínda sen falar, xa facía as caras dos veciños. Dicíame, nena, como fai o Verepas? E logo empecé cas voces. E é que xa digo a ela. Dice, es cuspidiña a min.
Entón, ela pues, contaba, imitaba a xente, que iso facémolo todos, non? Cando dice, sabes a quen vin? A fulanito, e dice, no, é algo natural. O que pasa é que ela levaba o divertido, eu creo, collía un trapo, facía que lle falaba o trapo, non sei. Para min ela foi, eu sin sabelo, todo isto, que dis, con obradoiros de narración oral para formarme, pero sen etiquetas e dentro do corazón con quen aprendín foi con ela, que teño aquí, unha siña. Aquí ela tiña 14, 15 anos. Era contrabandista. Sí, porque as irmás moitas casaran e ela non quería casar. Traballaban as outras traballando en casas, pero ela sabía que co extraperlo, indo a Portugal, pois que podía ganar máis. Eso sí, xogabas a vida. Pero aínda así, montou unha burra e ala, monte arriba e escapando dos guardias civiles. Que sempre me dicía, nena, apura, que eres máis lenta que a Guardia Civil. Porque claro, nunca a colleron. Sempre dicía eso. A mí nunca me colleron. Eu pim pam, polo monte calata de aceite e algunha me desgraciaron. Porque claro, o tiro chegou á lata e caeu todo contigo. Entón, cas aventuras dela, como se fora unha bandoleira. E que eu, que a miña abuela estaba así, ajá, todo o rato. Como se chama a túa avoa? Chamábase Bríxida Santamarina Rúa. Moi ben. Grazas por traer a túa avoa, porque ademais coa historia que nos estás contando, vamos, que para un recoñecemento a de terra. Como moitas. E cando naceu? Cando naceu a túa avoa? Pois non me acordo moi ben da data, porque eu para esas cousas son moi mala, pero naceu... Ela que tiña 14, 15 anos cando foi o tema da posguerra, entón, botade contas, que eu non dou, pero máis ou Finais menos. dos anos 20, ou principios dos 30, finais dos... Por aí. Bueno, a guerra civil... No 39... 1936, 1939, la Guerra Civil Española. Estamos, 36, 39, sí. Por aí, máis ou menos. O sea, que iso que che contou sería no 40, 45, non sabemos. Por aí, sí. Claro, 20, 30. Pero bueno, era ela e eran moitas como ela, que eran cuadrillas enteiras de mulleres. Sí, que estaban organizadas e quedaban ali nun penedo que bueno, que agora se descubriron hasta pinturas prehistóricas ali, o Penedo Gordo, que ti seguro que coñeces, o Penedo Gordo, a Pena da Moura que hai ali arriba na... Era o lugar de quedada, non? Eso me contaba ela. E, bueno, traballou de pulpeira, traballou moitísimo, tanto fora da casa como dentro da casa. E pasámoslo moi mal, porque ao principio os meus pais cando estaban en Suiza tampouco gañaban cartos, entón, pois, fame pasou ela, verdade, pero para nós sempre había algo, aínda que fora pouco, non? Sempre... E tiña que cuidar do meu abuelo, que estaba enfermo e que encima era alcohólico e era violento. Xa vos podedes imaginar o cuadro, non? Que vivín aí. Para min, vela sufrir así, que sempre destas cousas que o ves de nena e non te das conta de como se chega... Non entendes, porque eu me falaba con ela por decirle, por que lle permites que te trate así, que che pegue, tal? Porque lle quero, decía, porque lle quero. E nunca vi unha muller máis enamorada, curiosamente. E o meu abuelo tamén era moi bon contador, non creades que non, pero eran dúas persoas diferentes. Entón, o meu refuxio sempre era ela, a miña abuela. E calmábame moitas veces, pois eso, contando calquera historia, adivinha, trabalingua. Wow, que fortaleza, que cousas. Pois isto que conta Raquel é unha das razóns polas que eu teimo moito sempre de que temos que contar as mulleres, porque durante moitísimo tempo é curioso, porque a memoria das mulleres está con nós, o sea, as mulleres porque temos o útero e temos a capacidade de dar vida, porque temos a capacidade de camiñar polo mundo, porque temos a capacidade de levar con nós ese mundo, temos todas as historias, pero, sen embargo, durante séculos, a voz cantante e constante sempre foi dos homes.
Inda que moitos deles contaran cousas de mulleres, nunca contaban o que realmente as mulleres están a sentir, o que as mulleres están a vivir, non? E aquí, por exemplo, eu turro moito de Raquel para que conte para adultos, que é unha materia pendente, porque ela conta moi de cando en vez para adultos, sempre tira máis para os nenos, e o fai magníficamente ben, pero por qué? Porque e mesmo moitas veces nós, como público, aclamamos e vitoreamos aos contadores homes. Parécenos máis graciosos, parécenos máis enxeñosos, parécenos máis creativos, moitos deles son moi bons. E sempre queda como que as mulleres non temos un relato tan estruturado, tan tal, para contar, non? E eu dirixo un festival, e no festival eu hai veces que sacrifico o número do público e significa perder cartos, pero eu prefiro programar mulleres para adultos a maior parte das veces, porque eu penso que hai un montón de historias pendentes de ser contadas. E ademais historias que vanse a perder, porque no caso da tua avoa, porque ti tes esas historias, pero se ti non as contaras, igual non as contaba ninguén. Sabes? Como esta tantas mulleres, non? Entón, eu considero fundamental que as mulleres nos empoderemos tamén no mundo da narración. E non tentemos competir coa maneira de contar os homes, porque nós temos outras cousas que contar, que tamén poden ter moito humor, pero tamén teñen moita verdade, e son necesarias, non? O sea, para mí a forza está ali, non? E ademais penso que sería un fracaso noso como narradoras se deixáramos pasar unha xeración e se perderan eses relatos. Hai que contalos, están ali. Así, o que antes falábamos, o tema de, a medida que eu fun coñecendo as mulleres que regresaban da ditadura, eu sentín a necesidade de contar esas mulleres, esas historias, había que contalas. Como conocí as historias cando cheguei a vivir a Galicia e polo meu traballo de patrimonio empezar a recorrer de aldea en aldea, pois escoitar as historias das mulleres, porque normalmente quen falaban eran os homes, esos homes do mar, os homes que emigraran, os que sabían eran eles, e sin embargo realmente a memoria certa estaba en elas, non? Entón, eu insisto moito e agradezo este espacio por eso mesmo, porque como que o traballo noso ten que quedar máis no eido do infantil, máis no eido de cousa máis pequena, e estas historias aparentemente pequenas son inmensas, non? E gracias, Raquel, por contalo, porque as que somos actrices e tamén somos contadoras sabemos a gran diferencia, non? A gran diferencia que hai técnicamente entre o teatro e os contos é esa cuarta parede, esa gaiola de cristal onde estás cando estás interpretando o teatro. E cando estás cos contos esa cuarta parede non está. E cando tens que contar historias que entran na tua tripa, que tens que sacar de dentro cousas que, por exemplo, na miña casa, cando alguén na miña casa se entera do que conto, di, pero como contas iso? ¿No? Porque sacas, como se dice en el Río de la Plata, los trapitos al sol, ¿no? Entón, claro, pero hai necesidade de contar, porque a memoria é unha tela enorme e temos que completala coas historias de todos e de todas, por moi pequeniñas que sean esas historias, porque se faltan hai un burato. E hai un debate aquí no chat de se coñecemos a Ana María Bobo. Si, Ana María, claro, evidentemente foi fixero talleres con ela cando estivera en Buenos Aires, fun a vela moitísimas veces e é unha contadora fantástica e coincido con que pode facer temblar a calquera dos homes que se lle poñan ao lado. Ella iba a estar en este momento, pero bueno, tuvo cuestiones familiares por las que no pudo estar, pero quería estar presente aquí, Ana Bobo. Así que bueno, eso quería decirles. Qué bien, qué bien. Bueno, non sei se xa máis ou menos están contestadas as preguntas ou queredes facer fincapé en algunha máis.
Para mí foi importante que preguntara a rapaza isto o tema de que sentimos ao contar. Porque non moitas veces non lo preguntan. Os xornalistas tenden a preguntar de onde sacas os contos, de onde tal, non? Raquel é máis contadora tradicional, eu son de escoitar e de recoller historias, pero a min gustanme as historias, gústame moito a literatura e entón eu defendo moito contar e narrar letras de mulleres, de escritoras, porque gustanme moito. O que pasa é que eu teño unha maneira de narrar que xunto as anécdotas, as historias de vida con os textos, non? A min gústame ese xogo, esa riqueza que se dá entre unha disciplina e outra, pero eu recoñezo que se non fora contacontos, se non fora actriz, se non fora escritora, sería repostera. O teño clarísimo, eu estaría todo o día amasando porque encántame amasar, facer pasteles e dedicaríame a coller todos os kilos do mundo sen culpa de que non vou ter que subir ao escenario, que me dé un foco, que me faga máis gorda. O sea, sería repostera, o teño clarísimo. Eu teño un atraso de azucre, ovos, fariña, que madre mía, sabes? O sea, eu amasaría hasta desbordar. Eso teño claro, pero como por sorte vivo desto, pois seguiré. Pero eu de feito, eu creo que Raquel coincide conmigo porque o temos falado en algún momento, este tempo que pasamos a nivel mundial, non? O peor que levei foi non contar, porque para min estar arriba do escenario é a vida. Fixadevos que me estaba acordando do Corralito, que vos o tedes que ter tamén moi presente, porque eu son unha botada fora do Río da Plata cando o Corralito. Eu lembro que estando no medio desa situación tan desesperada, no meu barrio, que como moitas de vos vivimos de trueque, non? Eu o que daba era contar contos, e me deixaban os nenos, eu contaba de mañán a noite e a xente pois me traía as cousas, non? Co cual nunha situación tan extrema estiven contando. Eu he estado en situacións de estar nun país que non sabes se vas poder sair, se te van a retener, se vas a pasar a aduana, porque agora teño un pasaporte do primeiro mundo, pero durante moitísimo tempo tuve un pasaporte de terceira, desos que non sabes a onde vas a ir, e os contos sempre estiveron ali, as historias sempre estiveron ali alimentándome, e sin embargo agora durante a pandemia non tivemos eso, non tivemos. O sea, non tivemos a capacidade de comunicarnos, de tocarnos. Este ano no festival, cando volvimos, Tim por ben collido a COVID, que collín cando rematou o festival, porque abracei a todo mundo, abracei ao público, abracei a todo mundo, porque eu necesitaba tocar a xente, necesitaba contar a xente. Nos no festival temos ademais espectáculos moi de pequeno formato, moi de... gustanos contar pa pouca xente, non estas cousas así exorbitantes, porque eu necesito eso, non? Entón, a min, eu creo que me mantiene cuerda estar as historias. O que narra o que son as mulleres que me rodean, o universo que me rodea e o que me mantén en pé, non? Eu creo que caería se alguén me dixera cala a boca, non podes falar nunca máis, non podes contar nunca máis. Estouparía, me desfaría como o conto de Xuta Bauer, non? O sea, ali, en 1000 anacos polo mundo, non me mantendría inteira, non? Eu o necesito para ser. Eu coincido contigo igual. Nesa época o pasamos moi mal e se botaba de menos cousas que antes eran tan cotiás que non valorabas, non? E de repente, pois eso, mirar os ollos mentras contas, escoitar, pois, a arducia dun pícaro, unha pícara que nunca interrumpen, non? Que sempre suben. Eso... Non o temos agora aquí, non sei se hai peques por aí, pero xa me gustaría, non? Saber que opinan ou que queren contar tamén, non? Porque ás veces esquecemos que as pequenas e os pequenos, e non tan pequenas e tan pequenos, tamén queren ser escoitadas, non? E escoitados. E esa época, como ben dixo Sole, foi como moi fría. É mirar un piloto verde, que estou concentrada para que pareza que vos miro os ollos, porque o normal é mirar así. Algo tan tonto, tan frío, ¿no? Que
Pero bueno, para min, a miña cabeza non para, sempre o digo, mira que marchamos de vacacións 5 días a Londres e vendo os musicales estaba me inspirando en cousas, era como, decíame a miña filla Aldara, para mamá, para, e eu, non podo filla, non podo, teño unha idea, teño non sei que, sabes, quero contar ya a que me queira escoitar, non? É como o sangue que corre, non por o corpo. Alimenta e como di Sole moi ben, hai moitas maneiras de contar. Eu utilizo tamén os obxetos, os monicreques, as sombras, o cine, que estamos rodeados, non? De historias, somos historias tamén. Es algo natural, non? Contar algo que necesitamos todas as persoas que algún só perdemos, non? Como habilidade para xogar. Cando un se fai adulto, ás veces di, non, xa son unha persoa adulta, xa non podo xogar a ver cousa tal outro. Entón, bueno, mesmo. E vos mantedes, vos as dúas mantedes esa inquedanza polas historias. Bueno, de feito, vexo que tedes bastantes, ademais de moitos libros, as dúas tedes un montón de xoguetes, non? Se vos ve aí do fondo. Sí, sí, bueno, e o que sigue por alá, para perdedes a arriba. esencia. A esencia do ser humano. Eu teño inundada a casa da miña sogra nas Rías Baixas, teño na casa da aldea e teño a miña biblioteca en Uruguai todavía, que de cando en vez me amenazan de vamos botar todo isto ao lixo, e de no, xa vou traer. Preciso un container para traer todo o que hai ali. Bueno, supoño que os que amamos os libros, os obxectos, eu son moi tamén da porcelana, da cerámica, pois cada cousa que hai é un sitio, un lugar que estiveches, un conto que contaches, non? Estou mirando por aquí detrás isto, mirade, isto, ademais, hoxe parece unha tontería, pero ten non sei se vedes, pero é un pulpo pequeniño, feito a crochet, a ganchillo. Eu, bueno, vou todos os meses teño un cuarteto de música clásica que facemos música clásica para nenos, contando historias e música, e sempre vamos á aula de oncoloxía do Hospital Clínico de Santiago, e hubo unha das nenas que estivo moitos meses, e entón ela ganchillaba pulpos, e cando sanou, nos deixou un pulpo a cada unha, porque dixo, agarradevos a vida como me agarrei eu, como un pulpo. E entón, teño cada un destes obxetos, de repente, sabes, estás atascada con algo que tens que facer un trámite destos da xunta, que sempre hai papeles para encher e cousas así, non? Que os artistas non tendríamos que facer papéis, por Dios. E miro para o pulpo e digo, veña, agárrache a vida, tira para diante, sabes, porque... Pero como isto, mil cousas, non? Non sei, para min, vexo que Raquel ten por ali tamén sargadelos, evidentemente, eu adoro os sargadelos, porque Isaac Díaz Pardo foi a única persoa neste país que nunha comida na Fundación Otero Pedrallo dixo correctamente a miña nacionalidade. Me dixo, ti és da República Oriental del Uruguai. Ti és oriental, e claro, todo o mundo flipaba de que eu fora oriental, claro, non? E entón sempre tiven ali entre Seoane e Isaac Díaz Pardo, pois, bueno, estas cousas, non? E xa está, porque senón non nos vamos. E me emociono. Mira que emocionante, non? Traer agora tamén a Isaac Díaz Pardo, a Seoane. Se hai din que era un grande, obviamente. Bueno, así que, se queredes, non sei se despois ao final queredes ir respondendo algunha pregunta máis que quede, pero se vos parece, ademais vexo a Elu por aí que está así pegadiño a pantalla. Como estás, Elu? Lorenzo. Vamos escoitar algún conto, sí ou non? Que facemos? Vamos a escoitar? Bueno, se queredes, vou compartir pantalla, vou poñer un vídeo de Soledad. Que o que imos ver, Soledad? Nos queres contar mentres vou poñendo vídeo? A ver, o tema é que acabo de pasar o COVID, xa estou negativa, pero bueno, Raquel que me coñece sabe que teño un chorro de voz e que ademais falo moi rápido e fago, como ben di ela, voces e cousas.
e non me dá. O sea, de feito, fun os xoves a facer a última función desta tempada e vou a parar todo o mes de agosto hasta que recupere, pero bueno, quería estar con vos de alguma maneira, e este conto o gravei o día, cando empezou todo o tema da pandemia, que tiñamos unha cousa moi bonita, que Raquel e eu traballamos xuntas ali moitas veces, que é en Pontevedra, o Salón do Libro, e entón nos pediron que contáramos un conto. E eu gravei este conto que xusto unha das rapazas preguntaba. Este conto foi o primeiro conto que eu contei en castelán e é un conto, esta é a miña versión dun conto de Laura da Betach, dunha escritora argentina que xunto a Graciela Montes, unha das miñas favoritas. E entón, pois, decidí pasalo a galego, evidentemente, a miña versión, e contala cando empezaba a pandemia para regalarlle aos nenos e as nenas que non nos podían acompañar no salón, que, bueno, Raquel, sempre son moreas, verdade? Son. É unha pasada, o Salón do Libro. Aí se xunta tanto o amor por a lectura, por as historias, e se vive unha cidade inteira e todas as de arredor, non? En un lugar inesquecible. Moi ben, pois do Salón de Pontevedra, o libro a Biblioteca Rosela de Castro do Centro Galicia de Bos Aires, Soledad Felloza, aí vai. Había unha vez un rei que recibeu de agasallo. Había unha vez un rei chamado Roi, Sole, conta ben. Había unha vez un rei chamado Roi que recibeu de agasallo un boi, un gato que recibeu un zapato, un elefante que recibeu un guante, un panadeiro que recibeu un sombreiro, un doctor, un tambor e un rato chamado Ron que recibeu de agasallo un león. Como se vos quedou o corpo? O rei, entusiasmado, feliz, mandou ao cociñeiro que preparara no boi. O gato meteuse a dormir no zapato. O elefante fixo forza e rompeu o guante. O panadeiro colocouse o sombreiro. O doctor, que daquela os tempos dos doctores eran outros, tocou o tambor e ao rato mirou ao león e dixo: «Oia, e agora que fago eu contigo?» Pero como os regalos hai que leválos sempre para a casa, o rato dixo: «Pois imos pa casa». E alá que marcharon os dous. O ratiño por diante, tipi, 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 e o león detrás, xa, xu, xa, xu. Así chegaron a casa do rato e ali comenzaron os problemas desta historia. Porque, como son as casiñas dos ratos? E os leóns, «Oia, penso, león, que aquí non vas a entrar, Pero tamén penso que con esas gadoupas enormes que tes podes sacar as unhas así para fora e agrandar a casa, Veña, comezamos a nosa amistade forte, así, facendo obras». E obras fixeron. O león agrandou a casa, e entón entrou dentro, e o ratiño entrou por riba, e deitouse a dormir aquí, colocadiño na melena do león, quentiño, quentiño, ata que pola mañá o sol levantouse e soltou unha raiola así, chup, xusto no ollo do rato, que dixo: «Ui, sol, móvete de sitio». Pero o sol xa sabemos que vai por onde lle peta. Así que o sol seguiu no mesmo lugar. Así que o rato levantouse, fixo a súa rutina de exercicios. Pero o león... Se hai algo que molestas cando ti estás así en pé e os demais están a dormir. Así que o rato foi xunto ao león, meteuse pola melena e ali na orella do león: «Levántate!» O león levou un susto no corpo. Que acontece? Que acontece? O mundo inteiro está por ali e ti a dormir. Ala, veña, vamos a xogar. A mí non me gusta xogar. Onda, mira o que di este, que non lle gusta xogar. Xogaches alguna vez? Non. Entón, como podes dicir que non? Anda, veña, vamos, pasa para lá, pasa.
atrás, así chegaron ao bosque. E ali no bosque había unhas pedras e dixe o rato: veña, león, vamos a saltar as pedras. A mí non me gusta saltar. Como que non te gusta? Pero, mira, que pisao, anda, non podes decir algo que non se ainda non o probaches, salta. E o león saltou. E despois, gustoulle, así que saltou unha vez, e outra vez, e outra vez, e outra vez, e outra vez, así que dixo o rato: mira, e por que non xogamos con este aro? O león volveu a decir eso de: non me gusta xogar co aro. Pero que pesado, anda, pasa. E claro, gustoulle, pasou unha vez, e outra, e outra. E cada cousa que o rato decía de xogar, o león, e o rato: pero que pesado, como sabes que non te gusta se aínda non o fixeches? Así que o león foi xogando toda esa mañá hasta que o rato sacou unha flauta e dixo: agora a bailar. E comenzou a tocar, aínda que o león dixo eso de: a mí non me gusta, pesado. O rato tocou. E o león, ao principio, pero pouco a pouco empezou bailaron tanto que non se decataron de que alguén estaba a mirar, porque xa sabedes que sempre hai alguén a mirar. Alguén que era así grande, con uns tirantes, que dixo: eu son representante de artistas e sei moi ben cando hai algo que é moi bo. Tedes un futuro por diante, deixademe que vos represente, porque eu sei moito de isto, a vosa performance é fantástica. E así foi, marcharon polo mundo. Bueno, non sabedes, un éxito, os teatros, todo, pero a taquilla, buf, non plis marchaban todas as entradas, porque os anuncios eran increíbles. O grande león bailador, o gran rato, todo. Bueno, unha maravilla, unha maravilla. Non me vou a estender agora porque non teño tempo, pero todo, revistas, redes sociais, todo, trending topic. Pero un día estaba así o rato, por empezar o espectáculo, xa vestido co seu chaquetiño, o león estaba todo peiteadiño ali, escoitaban como o público enchía o teatro, xa, ali nese minuto de medo, de nervios que sempre teñen os artistas, saíron os dous ali fora e comenzaron. Primeiro os saltos de obstáculos, pasar polo aro que estaba ali todo ardendo, que facía que a xente tivera un medo tremendo, eles tamén, pero facían as cousas porque gustaban moito de estar no escenario. E despois chegou o momento que toda a xente estaba así, esperando. O rato sacou a flauta, e o león se preparou. E todo o mundo na platea bailou con eles. Un estrondo de aplausos, vivas, outra, saían unha e outra vez. Tanta alegría levaba neles no corpo, a mesma que levaba xente. E a mesma que tiñan despois cando empezaron a contar os cartiños que sacaron na entrada. E cos cartiños marcharon os dous para o hotel onde estaban, porque os artistas sempre quedan en hoteles. E alá estaban e dixo eu: mira, rato, eu fai moito tempo que teño ganas de ter unha cousa. E como eu, se vou para fora, vou asustar a xente, que tal se vas ti, colles algo da miña paga e comprasme, porque eu quero un colar branco con puntiñas. Onda, dixo o rato, que cousas, bueno, eu vou. E o rato colleu as moedas e saleu. E foi por un local, por outro, por unha tenda, por outra. E vai ti saber por qué, pero non había o que León quería. E xa estaba de volta para o hotel, cando pasou por diante dunha casa e escotou unha mamá que decía: Xan! Xa sabedes cando as mamás: Xan! E dixo Xan: que? Pero mira como tes a almofada, ti que pensas que é isto, que é o caixón do lixo, metes todo aquí debaixo. Anda, faime o favor, recolle. E o rato pensou: si todos os nenos debaixo das almofadas meten de todo, igual algún ten un colar como o que quere o León, así branco, con puntiñas. E subiu así pola xanela, meteuse, levantou a almofada e que atopou? Un colar non. Un dente branco con puntiña. E pensou, si todos os nenos e nenas deixan debaixo da almofada un dente así, eu podo facerlle o colar a León. E
Entón, para que o neno non tivera así unha tristeza por perder algo, deixoulle unhas moedas e marchou. E dende ese día, como o león ten un pescozo así de grande, o rato sai todas as noites, levanta almofadas, recolle dentes, deixa moedas e vai facendo o colar. O sea que xa vos decatastes de que rato estaba falando eu neste conto, a que sí? Pois este ratiño, cando o espectáculo vai ben de taquilla, deixa moedas. Cando non, pois caramelos, bicos, un dibuixo... Pero seguramente estades pensando neste momento. E nestes días tamén, porque xusto hoxe no xornal vin que ten un permiso especial, así que todos tranquiliños na casa, porque o rato segue a percorrer as rúas levantando almofadas e deixando as súas moedas. Isto foi o que aconteceu, a ver se o lembrades, o día que un rei chamado Roi recibeu de agasallo un boi, un gato recibeu un zapato, un elefante recibeu un guante, un panadeiro un sombreiro, un doctor un tambor e un rato un león. Muy bonito, xeñal, xeñal. Moi lindo. Xeñal, ademais, Que lindo. o di dunha maneira, non, que imaginamos todo. Moitísimas grazas por este vídeo, Soledad. Nada, xa sinto non facelo en directo, pero vedes que non me daría para andar a facer leóns e cousas en este momento. Xa te vas recuperar e xa vas viaxar a Bos Aires e xa te poderemos ver en vivo. Oxalá. Sí. Bueno, excelente. Gustouvos? Podedes facer comentarios se queredes. Anda Lorenzo por aí. Lorenzo aplaudiu así tamén. Non era de terror, Lorenzo? Me gustó mucho. Ajá, moi ben. E o chip de galego, Elu, entendeuse todo, verdade? Mais ou menos. Moi ben. Se puso a corregir el chat. Ah, claro. Es que pusieron años en vez de anos. Claro. Está ben. É que Elu está estudando galego aí no colexio tamén, el. Moi ben. Moita cativada, aprendendo e xa falando galego. E contando historias tamén, pero bueno. Non se contan tamén como Soledad e Raquel, pero dentro de pouco os rapaces tamén van a estar contando as súas historias así de ben. Bueno, queremos escoitar a Raquel, tal vez? Moi ben. Vamos de paso a ela? Moi ben. Bueno. Unha das preguntas era tamén, como comentaba a Soledad Felloza, cal foi o primeiro conto que contaches, non? Foi ali naquel gimnasio do colexio, pero esa historia, cando ma contara a miña abuela, é curioso como na aldea xogabas co que había, por exemplo, coas espigas de millo, que para min eran as bonecas. Íbamos co Manuel o alemán, ca miña prima Dolores e Carvacas, e mentres o alemán botaba unha soneca debaixo dali dun carballo, pois nos andábamos perdidas no millo, que nos encantaba, agora está moi grande. Gustábamos perdernos no millo e arrancábamos as espigas, mal feito, logo comías a vaca, non había problema. Gustábanos colleras, había de todo, porque depende de como lle dera o sol, tiña unha cor no pelo, como as mulleres. Morenas, pelirrosas, o sea, rubias que se di en galego, e loiras. E que facíamos? Pois representábamos as historias que nos contaban na casa. Algúnas. E tamén as que escoitábamos cando crían que estábamos dormindo. E entón esta é a historia que vos quero contar. É a historia que máis me gusta da miña avoa, que tardei en decirlle que eu escoitara esa historia. Porque, bueno, tamén é certo que antes non había contos para nenas e para adultos. Estábamos todos xuntos. E se tiñas a orella como a tiña eu, pois quedábache dentro, ata hoxe. E que fixe? Pois para contarlle aos rapaces pequenos, crear as miñas propias carociños de millo. Entón, aquí temos a protagonista. É unha espiga de millo, un carociño, que é a nosa protagonista que se chama Mariquiña. E Mariquiña era unha rapaza, que non escoitei, que lle gustaría moito ir á escola. Era o que máis desexaba no mundo.
pero non podía, porque aquelas rapazas, pois, iban a traballar, iban carvacas ao monte. Os nenos sí que estudiaban. Sempre me decía a miña abuela, ai, co que me gustaría ir a min á escola. Eu non sei escribir, pero as contas hechas todas de cabeza, nena. É certo. Elas sabía as contas de cabeza. Non lle podías enganar porque elas sabías todas de cabeza. Ensinei eu a poñer o seu nome, o Brígida, que era difícil, pero bueno, cando o escribiu parecía que facía flores. Pois ela dicía, igual que a Mariquiña, que non podía ir á escola, entón iba a carvacas. E cando subía por aquel monte, o que facía Mariquiña era cantar. E dicía, unha dola, tela catola, eu quero ir á escola, unha dola, tela catola, eu quero ir á escola. E ali se tiraba no prado. E mentres, a vaca, pois estaba ali pastando. Sempre iban ao mesmo sitio. O peinador da raíña. Era un gran penedo que tiña un buraco. Pero era unha cova. E aquel día pasou algo que Mariquiña non agardaba. Daquela cova saiu unha señora moi fermosa, co cabelo loiro como o sol. E cando Mariquiña a vin, como nena curiosa que era, preguntou, «Olá, e ti quen és?» «Ola, nena, que ben que estás aquí. Podo che pedir un favor?» «Claro, podesme catar os piollos?» «Ah, claro, por suposto, teño práctica». Que non tivo piollos unha vez, verdade? Mariquiña empezou a contar aqueles piollos que tiña aquela señora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mi, má, 9, 10. Uá, está cheo de piollos. Moitas grazas, pequena. Podo che pedir outro favor? Home, claro. Podesme dar un pouco de leite da túa vaca? Sí, o leite da vaca é riquísimo. Arde. Vou por un caldeiro. Aquela extraña señora meteuse na cova e saiu cun pequeno caldeiro. E a vaca, pois, deulle leite. Ao rematar, aquela extraña señora díxolle a Mariquiña, por ser tan boa, vouche dar un regaliño. Oh, e que? Cala a boca, non lle podes contar a ninguén que me dices, Non, claro que non. Moi ben, pois entras comigo na cova e voucho dar. Que ben, e que? Cala a boca, e que cales a boca. E así entrou dentro da cova, aquela nena pequena. Estivo moitas horas. Case cando saiu, era noite, pero saiu toda contenta. Olá! A señora meteume algo dentro do meu bolsiño, este pequeno que teño aquí. Pois este bolsiño díxome que non podía velo ata chegar a casa. Así que vou pa casa. E chegou a casa. E cando chegou a casa, mirou pa un lado, mirou pa outro. Como non había ninguén, abriu o bolso. E que credes que levaba no bolso? A ver. Micaela, que pensas que é? Unha moeda Non sei. Un tesouro! É un segredo tamén. E gardou. Menos mal que agardou a tempo, porque enseguida escoitou unha voz que lle era moi familiar. Mariquiña! A mamá! A cear! Sí, xa vou, mami, xa vou. O día seguinte, Mariquiña, moi cedo, ergueuse e foi ca vaca ao monte. Unha dola, tela catola, eu quero ir á escola. Cando chegou, o primeiro que fixo foi chamar pola señora. Señora! E a señora saiu. Ai, que ben que chegaches, nena. Ai, podes pedir outro favor? O que? Quítame os piollos que me proe. Claro que sí. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Mi má, está cheña de piollos. Producíronse por a noite. Grazas. E un pouco de leite, sí, claro que sí. E vaime dar outra moeda. Cala. Dixeches alguén? Non, que va. Pois entón ven comigo. Vaime dar outra. Que te cales a boca. Ya lá se meteu, estivo moito máis tempo. E cando saiu, toda contenta, uá, seguro que é outra moeda de ouro. Veña, Xubén, caímos axiña. E tirouse a rolos polo prado, que é moi divertido. E a vaca como a copia tamén. E cando chegou, non se deu conta que a nai a estaba vendo dende a horta. Abriu o bolsiño e... Outra moeda de ouro, que ben! Mariquiña! Meteu a moeda debaixo do pé. Que tes debaixo do pé? Nada de nada. Como que nada, Mariquiña, debaixo do pé? Nada! Mariquiña! Moi ben, ala aquí. Que sepas que as nenas mentirosas non van á escola. Non, mami, iso non.
Contacho. Contasmo. Mira. ¡Oh! A nai cando viu aquela moeda quedou toda enfadada dicindo pero de onde sacates esa moeda? E Mariquiña dixo a verdade. A que si, Mariquiña? Claro que sí, non contei mentira ninguna. Cada vez que sube ao monte ve unha señora, verdade? E cada vez que lle saca os piollo e lle pide un pouco de leite, dalle unha moeda de ouro. Así talmente. Claro. Eso foi o que dixo. E a nai quedou ca boca aberta un palmo así de grande. ¡Oh! E cos pelos por diante. Que pasou? Non mo podo creer. Iso non pode ser, filla. Iso son contos. Ese conto contaba a miña nai. Ali, no monte, no peinador da reiña. Non é unha señora, ne? É unha moura. Unha que? Unha moura. Son mulleres moi fermosas. Son deusas. Sí, e viven nas rochas, nas covas, e gardan moito ouro. Hai ali dentro un pozo. E só che dá unha moeda cada vez que vas. Sí. Ai, que tacaña. Pois mañá vas e pídeslle 100 moedas de ouro. Oiches, nena? Sí, mami. Moi ben, así seremos ricas. A Mariquiña non lle fixo gracia ninguna, que non? Non. Pareceme fatal, un abuso. Ai. A mañá seguinte, a vaca xa estaba no monte, porque sabe o camiño. E a nena, Mariquiña que está a vaca no monte e vai na comer o lobo. Arriba. Non quero! Pero por que? Porque a señora vai se enfadar, a señora Moura, e con razón. Non quero! Nena, e a vaca vai na comer o lobo. Ai, que raio! Eu só quería ir á escola. Unha moeda máis, xa? 3, sería 3. E podría ir á escola. Unha dola, tela catola. Eu só quería ir á escola. Cando chegou ali cabo daquela pedra, daquela cova, tivo unha idea. Cala, Xuvenca! Se ti calas, eu tamén, ao mellor. Non saia, señor. Iso pensou Mariquiña, pero quen credes que saiu da cova? A Moura. Cando saiu a Moura, Mariquiña! A Mariquiña púxose toda nerviosa. Hola, señora, que quere? Que lle saco os pies? Non se preocupe que xa lle saco que tiña moita práctica. 1 millón, 2 millóns, 3 millóns. Que quere? Un pouco de leite? Vou polo caldeiro, non se preocupe. Como quere? Con colacao, con Nesquik, con Coca-Cola? Tome! Pero... Mariquiña. Que pasou? Nada. Vale, graciñas. Ven, que che dou unha moeda. E non pode ser 100. Que? Que dixeches? É que a miña nai... Contaches a túa nai, nena? É que vostede non coñece a miña nai, se non yo conto reventa. Ah, sí. É cousa da túa nai. Sí. Non é túa. Eu só que era unha. E cantas quere túa nai? 100. Mais ou menos. Pois ven canda min. Ven. Sí, ven. Cala a boca. Ven, que cales a boca. Pasa para dentro. Sí. Que pasou? E o tempo tamén. E fíxose de noite. E a vaca volveu só á casa. Tan tarde era que saiu a nai, que levaban as centellas. Mariquiña, onde estás, nena? Son horas de chegar. Voute coller polas orellas. Nena, onde estás? Non había por ningún lado, preguntoulle a vaca. Suben, e a nena? Como que quedou no monte? Ela, con quen? A Moura! Cantas veces pasa? No peor momento, acordaste da historia inteira. Era noite peche. E a nai correu polo monte arriba, chamando pola filla. Mariquiña, nena! Mariquiña, nena! Estás aí, Mariquiña! Pero alá arriba no monte non se escoitaba nada. Só o vento. Non, minto. Saía unha melodía daquela cova, o peinador da raíña, que dicía na, Mariquiña por la engoreteira, está na miña barriga, fritida con allo manteiga. E así remata esta historia. Que as historias de antes, moitas, remataban así.
Que culpa tiña Mariquiña? Ninguna. Pero cantas veces pasa que pagamos culpas que non temos. Wow, excelente mención. Bueno. A mí, por lo menos, así coa pela, no que lle vai pasar a Mariquiña, meu Deus. Sí. Pero bueno, Elu que preguntaba por las historias de terror, bueno, esta no sé si entra dentro de terror, pero ahí está, porque ¿qué pasó con Mariquiña? Un poco sí, ¿no? Final dramático. É que as mouras eran caníbales, comían nenos e nenas fritidos con allo e manteiga. Bueno, e homes tamén. E vexo que repiten tamén, ¿no? Sí, claro, repite. Claro. Sí, sí. Era o non fan moi ben a digestión, por lo que escoitei aí ao final. Excelente. Era historias que se contaban para prevenirte de problemas e de perigos, para que non te foras con ninguén. O sea, tiñan, o sea, ali aquel sitio, decía a miña abuela que era un sitio peligroso. Entón era unha maneira de evitar que foran os rapaces ata lá arriba, non? Como a Mariquiña, que era un pouco cabra. Pois, con esas historias. O feito de utilizar os monicreques con produto da terra, non? Tamén, como te inspiraches para facer eso, non? Claro, bueno, porque contaches ao principio igual, pero claro. Sí. E bueno, é difícil contar xa mirando unha cámara, pero aquí sabedes que a esquerda e a dereita vai ao revés. Claro. Non sei se escucha facelo. Sí. Pero ti entras ca nai por aquí, pero ti estás entrando por o contrario, na realidade. Entón, non sei, foi así todo improvisado tamén, claro, porque non fago títeres por vídeo. Pero bueno, aí quedou, como un cariño. Bueno, pois a verdade é que moitísimas grazas por compartir estes momentos, porque, vamos, non sei os demais, pero penso que chegachedes moito, a verdade é que aínda por cámara transmitides un montón, así que xa imaginamos que en persoa oxalá podamos ter o placer de disfrutarvos. Ai, perdón que están os gatos, faladevos un minutiño que se me están pelexando os gatos. Os gatos. Bueno, aí está, perdón. Nada. Ahí bueno, ya las comentan... tendremos en persona algún día, ¿eh? Estou encantada. Nunca fun, e eu teño algo pendente con Bos Aires porque o pai do meu pai foise para lá, abandonou, non quedou coa miña avoa, típico tamén, primo carnal, hai que tapar o embarazo, entón mandámolo fora. E sempre fantaseei con que viña de Bos Aires e me regalaba unha moto en plan Harley, sabes? Entón sempre quixen buscalo, sei que, non sei se xa morrería, pero tiña familia, tiña moitos fillos alá, pero o meu pai non quería saber nada, porque só veu para a súa boda a regalarlle uns zapatos brancos. Foi como el deu llamado e entón eu sempre quixen ir a Bos Aires, ademais a buscalo, non? A buscalo ou percibilo, porque ás veces a búsqueda é dura, non sei se tes contacto, bueno, tes o apelido, supoño, pero se non tes contacto, buscalo é... Eu teño, supostamente teño familia aquí tamén, pero ainda non atopei, eu son de Vigo, viñen aquí no 2010, fixen a migración ao revés, non se sabe. Pero pódese, moita xente que anda buscando a familia, finalmente atopan, e senón, bueno, aquí percíbese continuamente, bueno, isto, non todas as oleadas migratorias que houbo, que segue habendo. E aí non sei se xa saiu Mirta, que se despedía. Bueno, moitas grazas a ti, Mirta. Bueno, despois desta historia, non sei se queredes comentar algo ou queredes rematar cun xogo de palabras, de unhas galiñas. Tedes gana de terminar cun xogo? Moi fermoso, Eludi. Moi ben ese galego, xeño. Bueno, me alegra que che gustara. Un xogo que eu o vin agora, hai uns minutiños, e que ao mellor copio para algunha clase, porque a verdade é que me gustou moito. Queredes que o poña? Bueno, xa o dixen, así que vou poñer. Xa está. A ver, creo que xa teño seleccionado. Bueno, é un xogo que nos pasou
Soledad en video, un xogo de palabras, que é así. Hola, que tal? Ben? Mirade, eu creo que agora vou facer o ridículo. Sí, porque vou facer unha cousa que non se me dá nada ben. Pero teño que facelo, porque dixeronme Sole, veña, unha adiviña, un trabalínguas, e eu, as adiviñas non me sei os resultados, non os aprendo nunca. E os trabalínguas, pois, enredaseme a lingua, e non son quen. Sabedes isto de, Pablito, con un clavito, a mí un clavito, non me sae nada. E o dos trigres, tristes, non me sae tampouco. Así que vou probar con algo que penso que ao mellor podeme sair. Mirade, este xoguete merqueino fai anos en Perú, gustoume moitísimo como xogaban os nenos ali. E o xogo é que mentres das de comer as galiñas, tes que decir o trabalingua. O trabalingua vai mencionando cousas que comen as galiñas e entón vai co xoguete o neno ou a nena que é quen de dicir todo o trabalingua sen trabucarse. Así que vou non intentar. E se non tes galiñas na casa, pois podedes xogar así con botóns, con lápices, cos dedos, pero o que importa é xogar. Probamos? A ver como vai, mirade. Vou, Pica galiña, pica polo. Pica millo e repolo. Pepa papas, Paco poco, poco millo e repolo. Pican pipas, Paco e Pepa. Pican ollos, boca, nariz. Pican millo e a dormir. Bueno, teño que verlo escrito para tentar dicilo, porque senón é imposible. Aí está o xogo das galiñas. Qué Es guay. hermoso, es una artesanía muy hermosa. Y es súper bonito, ¿eh? Y es una cousa tan sinxela, pero bueno, son estas cousas que ao final a veces nos matamos en buscar tecnoloxías e tal, e sacas, eu cada vez que os saco aquí teño os nenos durante horas dando voltas coas galiñas ou coas cousas, porque bueno, a madeira ten esta cousa, non? O sea, cando a xente te día como mesmo cos contos, non? Que creo que a Raquel le pasara como a min, que sempre os xornalistas preguntan, pero os nenos queren contos? Home, claro, e os nenos e os adultos, o sea, porque todos temos unha parte que necesita eso, non? Necesitas o xogo, necesitas a historia, necesitas encontrarte coa tua esencia. Entón, sigue sendo maravilloso para xogar unha caixa de cartón. Non hai mellor cousa que eso, non? Entón, as cousas de madeira pois siguen sendo unha gozada. Bueno, excelente, pois creo, se non me equivoco, que aí xa son as 12:15, pode ser, en Galicia. Si, eu teño ao meu marido dando voltas ali polo barrio que non pode entrar hasta que non rematemos. O sea, ele está encantado, non vos preocupedes. Ainda non cenei, teño un pouco de fame, sí. Bueno, entón, como dicía, o trabalínguas que xa aprenderemos, pois, bueno, aí di Micaela, abre o micrófono para falar, muller. Bueno, sí, se alguén ten algunha pregunta, por favor. Claro, pero nada, que xa a cear ou merendar e a dormir, polo menos aquela beira do Atlántico, en esta, bueno, en breves tamén. Moitísimas grazas. Como decía el video de presentación, que sería Las Nosas Vidas en Relatos. Es en relatos de mulleres. Exacto. Así que, bueno, a seguir mantendo viva a nosa memoria, a nosa esencia, a nosa lingua, a nosa vida, a nosa felicidade e o noso futuro, cos relatos de mulleres, das aboas, as nais, as fillas, as netas. Así que, bueno, elo a pedirlle relatos aí a mamá, e a todos. Bueno, así que moitísimas grazas, oxalá que se repita, nos podamos reencontrar de novo, un placer enorme, enorme, pero xa vos vou placer todo nos libres
para que podades descansar e comer e demais, moi xenerosas da vosa parte. Moitísimas grazas. Un aplauso muy grande a Raquel, que estuvo hasta estas horas, y a Sole, que pasó el COVID y que estuvo aquí recuperándose. Así que un aplauso muy grande. Esto tamén cura. Sí, claro. Aí va. Gracias por contar con nós. Ainda na distancia estuvemos pretiño. Sempre. Bueno, ata a próxima. En agosto tenemos o 6º encontro do ciclo de Ler Mulleres Galegas. Xa en breve sairá a publicidade coa data exacta, que probablemente sexa a última semana de agosto. Aí confirmaremos en breve as nosas convidadas especiais e estades evidentemente convidadas a participar se queredes. Bueno, biquiños, unha aperta moi fonda dende Bos Aires e aquí tedes a vosa casa cando queirades. Igualmente. Igualmente aquí en Galicia. Moitas gracias. Chao.